Bueno, vou-vos a mostrar unha cousa bonita. Este é o río Toxa, que non sei moi ben onde nace, creo que alá pola zona do Candán ou por aí. Ou que non na do Cando, nunha delas nacerá. E, ven por aí arriba xa se pode empezar a pescar, nunha zona libre. Aquí non creo que haya moita cousa, pero bueno, non mirei tampouco. Mirei outro día un pouquinho máis arriba, non había nada. Ven por aquí, baixando. E aí, nese biquiño que vou tratar de enfocar un pouco máis, é onde empeza a caer a fervenza. Aí, a fervenza do Toxa, unha das máis altas de Galicia, creo que a segunda. E se vos fixades, alá arriba está o mirador, que é onde vai a maior parte da xente. Desde onde ve a fervenza a maior parte da xente. É unha parvada porque camiñando un pouco, pódese camiñar, que a miña mãe o fixo con 86 anos, baixas abaixo de todo e vela desde abaixo, que é moito máis bonita que desde aí arriba. Pero bueno, é o que hai. E pause, chega, que xa aprendestes da bondo, venga, chao, ta outra. Vale, pois aí tedes a fervenza desde abaixo non, desde arriba da canle do central do Merza que vai por aquí. Eu estaba sentado máis ou menos, a ver, que non hai moita sombra, non vexo ben, pero máis ou menos nesas pedras de aí, na beira da auga casi, debaixo dun ameneiro que se ve ali caído. Bueno, non sei se se ve porque aquí vexo todo o reflexo na pantalla, estou actuando por instinto. Esa é a fervenza do Toxa, pero desde aquí arriba, non desde o mirador que vos usamos aí antes. O canal que vai por aquí, espera que me levanto. Opa! É o canal central do Merza, que non sei moi ben para que vale, teño que mirar. Ola. Xa está. Venga, con Deus. Bueno, pois xa que me puxen, vámoslo ver todo de golpe. Este é un dos miradores. Bueno, hai dous, outro está aí máis abaixo, ves? Baixase por aí por esas esqueiras. Se nos achegamos aquí ao mirador, vamos a ver a fervenza, pero pouquinho máis ten que o que vimos no cacho anterior de vídeo. Vese, sabedes, aí está. Espera a ver se lle podo dar. Espera, que teño un pau na mão, vou pousar o pau. A ver se podo ampliar un pouco. Aí. Eso é o que se ve desde este mirador. Ahora baixamos ao seguinte. Bueno, que si se ve aquí unhas vistas estupendas de todo o que é a conca do río Deza, que é ese río que vai por aí un pouco máis ancho, Deza. Se vos fixades, sale desde aquí, pasa por diante dese mirador, ven enterrado abaixo e desemboca ali xusto na esquiniña esa que se ve aí, nesa esquiniña. Aí desemboca. E outro que ven de arriba, da dereita, é o río Deza. Vale, e todo isto que está máis verde, fixadevos que contraste, todo isto que está máis verde son carballos, o que está máis seco son pinos. E se vimos por aquí, vemos que tamén hai a peste esta dos eucaliptos. Algúns, hai bastantes, o que pasa que hai pinos e non se ve. Pero fixadevos o verdor que dan os carballos, e o bosque autóctono, e o que dan os pinos e os eucaliptos. Vamos ao mirador de abaixo. Ala, xa vamos filmando así seguido, como se fóramos cinematógrafos. Non sei moi ben como fai esta xente que fai vídeos e fala, porque a min cóstame. Pero bueno.
E aquí, ahora veremos despois, que aquí á izquierda hai unhas escaleiras que están pechadas, e non sei onde van a dar, nunca baixei por elas, porque como están pechadas, digo, capaces de estar cortadas na mitad, porque este país é así, son capaces de facer unha obra, ou foron capaces de facer unha obra, deixala a medio facer, aí quedou eso, a medio baixas as escaleiras, saltas a cancela, xa, medio infringindo a lei, bueno, pois aí está a fervenza do Toxa, desde aquí vese mellor, desde aquí vese un pouco mellor. E se vamos aquí ao lado, volvese a ver o val do Deza, a conca do Deza. Supoño, e esa cancela, que vos digo, esa cancela está pechada con candado. Esas que es que, ai, mira, van ao canal central do Merza. Tengo que averiguar para que sirve ese canal. Por eso isto será para obras de mantemento e cousas desas, entonces para que non ande a xente por aí caendo ao canal e morrendo, que hai que rescatar, é un gasto innecesario. Pois poñen este cancela, xa ten un número 8, isto dá mala suerte, pasar por aí dá mala suerte, non pasedes. E vamos aquí arriba, e aí temos de novo a conca do Deza e o río Toxa, que vai por esa sombra que se ve aí hasta a fervenza lá ao fondo. E xa está. Ahora, como teño tempo, antes de ir a pescar e de comer e tal, ando por aí na furgoneta pescando, bueno, facendo que pescar hai pouco, pois vou baixar abaixo a fervenza abaixo de todo, para que vexades a diferencia de vela desde abaixo a vela desde aquí. Veña, dentro de un chisco. Mirad que curiosidade, do outro lado hai unha cancela, e deste que baixa a canle esta central do Merza por este lado, pois non hai cancela. Supoño que alguén lle facía falta unha cancela para a casa e dixo, hostia, aquí hai unha ben chula, e levou unha e o caraxo, aí vai. Ese é o canal, total, se baixas aí non podes andar moito, porque despois xa empeza unha cova e é pechada, que viña do outro lado, terías que meterte na auga para camiñar. É unha tontería, pero levaron a cancela. Supoño que non a levaron os de mantenimiento, pero mira, alguén tomou a medida, dixo, hostia, é a tal para a miña casa. E aí foi, ala, pago o goberno. Venga, curiosidade revisada. Bueno, pois se ve que se cortou o vídeo. Dicía que vos enseño o camiño, porque ten o seu punto claro. A maior parte da xente queda no mirador alá arriba, porque o camiño non é difícil de encontrar, pero si é largo de seguir. Debe ser kilómetro e pico, entonces pois moita xente non baixa, sobre todo a xente xubilada, bueno, xente que non quere baixar, teño visto moita xente que me di, pois eu non, a baixa que non se pode baixar. Sí que se pode, o que pasa que hai que facelo a pé. Houve un tempo que se podía baixar cos coches e tal, pero claro, acabaron prohibindo pola masificación. De feito, ahora cando cheguei había aquí 10 ou 12 personas, pero un pouco xa marcharon, pero estaban 3 coches ali arriba. Entonces, pois é así. Pero poder podese baixar, sin problema ningún. O que hai é que camiñar, kilómetro e medio para baixo, que se baixa ben, máis ou menos, e agora para arriba xa veredes a subida que hai, que non é moita, pero ao principio sí. Bueno, o camiño, como podedes ver, vamos a poñer en perspectiva, aí está a fervenza, temos por aquí, e o camiño empeza aí, vedes como están as pedras aí ben colocadiñas, co seu cemento e todo, e sigue por aí. E agora, o camiño está mollado hasta aí adiante, pero que cando hai máis auga, mollase bastante máis arriba. Vou a apagar o móvil, porque teño que cruzar unhas pedras, non quero caer por elas, e xa vos digo despois máis ou menos como vai o conto aquí. Para se vides, pois olle, procurar vir nunha época como agora, mediados da primavera, verán, porque senón se vides no inverno ou a finais do inverno, aquí fotos nulas, non se dan feito prácticamente. E oi, se non queredes ver fotos, pois vides e verela en todo o seu esplendor a fervenza, caendo agua a cachón aí, pero non faredes unha foto.
Bueno, pois como vedes, lá ao fondo vese a fervenza, espero que se verá ben. E aquí hai este pequeno merendeiro. E, bueno, pois hasta aquí, cando a fervenza ven con auga, ben cargada de auga ao río, ben cheo, a chuvia que forma a caída da auga chega hasta aquí mesmo. Aquí é un pouquinho máis arriba, incluso por aquí tamén, O sea, estás aquí e mollaste, tes que, se non estás con a norá, vas a acabar calado hasta os osos, como se chovera ben. E esta parte, cando ven o río ben cheo, ese camiño tamén suele estar cheo de auga, o sea, hasta aí, hasta esa pedra máis ou menos, porque nesta pedra, se vos fixades, aí hai unha depresión e a auga torce para a esquerda, según vou eu, e cae por aí abaixo. Pero aquí xa empezarías a pisar en auga, casi seguro. Así no inverno, así, cando está chovendo, bueno, cando ven o río cheo en general. Que pode pasar tamén que veña cheo en primavera, pero como é un río pequeno, valeirase rápido, ao deixar de chover, pois colle o seu caudal normal. E xa está. Isto é o que hai. Agora vou facer o sendeiriño do Deza hasta aí abaixo, a ver que hai, que nunca o fixen. E se hai algo interesante, pois xa vos lo enseño, se non, hasta aquí llegamos. Ben, pois aquí tedes o río Deza. Estou aquí nunha playiña fluvial, bueno, unha playiña, unha croeira. Isto non máis ben collos que praia, pero bueno, unha playiña fluvial que dá aquí ao río Deza. E bueno, é bastante complicado de chegar porque hai que baixar desde a fervenza. Aí tedes entre esas pedras, ven desembocando o río Toxa no Deza, e hai que baixar por un sendeiriño que está máis ou menos ben feito, e aí ven chegando a esa ponte. Cruzas a ponte e chegas hasta aquí a croeira este tramo do río Deza. Bueno, pois como todos os tramos que asemellan ser algo bon, donde ten refugio a truita, donde se pode pescar ben, donde podría haber pesca, pois este é sin morte. Bueno, a idea non me parece mal de todo facer tramos sin morte, pero sempre están nos mellores sitios, non permiten que naide pesque, podían deixar un cacho, pero non, se poden facer 8 km sin morte, pa diante, depois 8 km de coche, depois o libre, deixano pa que teña coche, que vaya ao quinto carallo, e a foderse, é o que hai. A Xunta o consinte, pois os demais o fan. E aí está, fin de ruta. E o río vai fuerte, carai, non va. O río Deza, por onde anduven eu antes, andaba máis suaviño. Pois ser bo sitio, bueno. Xa o vistes todo. Venga. Pois aquí, desde esta ponte fluvial, temos a última vista da fervenza do Toxa. Estamos xa no Deza, que é a ponte que vimos antes no tramo anterior. E agora, vamos a ver se regulo aquí, aí. E aí está a fervenza do Toxa. Por baixo da ponte esa, non sei que carretera é, non me acordo agora. E agora viene lo malo. Aí está detrás de ese merenderito, se o visteis antes. Non, carai. E agora ven o ruín. Detrás dese merendeiriño que hai aí que o visteis antes, pois está a fervenza. Pois agora hai que subir todo isto, que depois aí en riba, esta subida suavizas un pouquiño, pero sigue sendo subida, e hai que subir, pois hai 1,5 km así. Xa vos enseñarei cando se suaviza como é, que é unha pista prácticamente, pero hai que subila, hai que roela, como decimos.